Pois como vimos de percibir polos debates anteriores e polo debate na totalidade dos orzamentos, este goberno segue coa xenda continuista en recortes novos e adquiridos que, tendo en conta que falamos da sanidade, pois poderíamos compararlos algo así como a incidencia e a prevalencia dunha enfermidade. Estamos ante uns orzamentos, polo tanto, continuistas en canto a recortes e a un endebedamento en falta de utilidade para os servizos públicos e que xera cada vez máis miseria e débeda cos mercados financieros. Esa débeda que sosténse e bebe dos recortes nos servizos públicos, tamén nos recortes en sanidade, adelgazando o sistema sanitario nun bucle de retroalimentación que nos leva a ese estado mínimo, neste caso en Galicia, pero o proceso é o mesmo que no resto do Estado español. Ese estado mínimo agravado polo liberalismo que se puso en práctica xa nos 70 e que agora ten na crise económica o seu maior aliado. De feito, a reducción do gasto sanitario é un dos alicerces do estado mínimo. Evidentemente, falamos do gasto sanitario no sistema público, porque o gasto privado, obviamente, segue medrando e en moitas ocasións a costa desa reducción nos investimentos na pública. Esa reducción de investimentos que é causante de que neste sexenio se reduciran en 450 as camas públicas disponibles nos nosos hospitais. 450 menos cando Sergas recoñece agora mesmo 37.554 persoas en lista de espera cirúrxica, e podería ser o triplo se temos en conta esas listas as que vostedes se negan a publicar, as ocultas, as non estruturais. Alternativa Galega de Esquerda presentamos precisamente emendas a ese programa 412A para aumentar, propoñer partidas para aumentar esas camas e servizos de especializada disponibles. As presentamos sobre todo nesas emendas a totalidade. Argumentaba na Comisión de Facenda da semana pasada que as infraestructuras sanitarias son claves e, sen embargo, están totalmente abandonadas. Presentamos emendas a totalidade para os centros de alta resolución, hospitais e 22 centros de saúde. Lembramos que esas partidas para ampliación do Hospital do San Lens e da construcción deses 15 centros de saúde non figuran este ano nos orzamentos. 5 anos figurando sen executarse estas partidas, e este ano, precisamente, que vostedes din que as van executar, non figuran esas partidas nos orzamentos. Polo tanto, un cero en transparencia para este goberno. Seguimos contando o tempo e a ver cando tardan vostedes, señora conselleira, xa que está vostedes aquí, en cumplir co acordo do pasado pleno impulsado por AGE de publicar precisamente esas anualidades e a orixe dos fondos para esas construcións dos centros de saúde de ampliación dos aldeas. Estas emendas a totalidade, completámolas, como se explique na comisión, e igual que en anos anteriores, coas emendas parciais, sobor de todo, no caso dos hospitais comarcais, máis necesitados de melloras, non só dos anés que introducíamos nas emendas a totalidade, senón tamén, pois, como outros, como por exemplo, o de Valdeorras, o de CE, o de Berín, o de Monforte, ou mesmo outros nosos centros hospitalarios, como o Arquitecto Marcido ou o Choac da Coruña. Expliquei tamén, e volto a facelo hoxe, que outro eixo importante é o persoal do Servizo Galego de Saúde. É evidente, necesitamos infraestructuras sanitarias e necesitamos persoal que traballe nesas infraestructuras. Tenemos lugar de debatir no pleno ordinario esta nefasta política de contratacións que vostedes manteñen na Consellería de Sanidade, na que vostede parece que todavía non se enterou. O gasto persoal do Servizo Galego de Saúde diminuiu ano tras ano dende que vostedes están aquí, dende o ano 2009. E perdimos, ademais, 2 milleiros de profesionais dende que PP chegou ao goberno. Destrucción de 2 milleiros de postos de traballo públicos. Unha indecencia que non só leva ao paro a sanitarias e sanitarios, sobre todo a xente moza, senón que, obviamente, incide na calidade da asistencia sanitaria, feito que claramente sufren todas as galegas e galegos. Nas emendas a totalidade xa presentábamos unha emenda para crear novas prazas de persoal estatutario que, obviamente, vostedes rexeitaron, ergo, para loitar contra esa taxa de reposición imposta pola súa disciplina orzamentaria, que é un auténtico corsé para os nosos servizos públicos, neste caso para a sanidade. Emprego estable, emprego con dereitos, todo o contrario do que vostedes están a fomentar con esas contratacións e con esas amortizacións de prazas e movilidade forzosa dos profesionais, incluso de aqueles e aquelas que teñen prazas fixa. Pero nas emendas parciais apostamos, ademais, por recuperar eses salarios recortados do persoal sanitario.
ao que non deixan vostedes pois de seguir atacando. Cada vez as partidas están pois máis mermadas, pasan os anos e siguen recortándose moitos dos concellos. A semana pasada 5.000 gorsas berraron contra as súas políticas privatizadoras e iso tamén o reflexamos nas nosas emendas, porque obviamente solicitamos recuperar para o público o Hospital PFI de Vigo. Lembramos que estás a construir, como xa se comentou durante esta sesión plenaria, con fondos públicos, e sen embargo o beneficio vai a ser para empresas privadas. É dicir, unha estafa en toda regla da que vostedes son absolutamente cómplices. Outro alicerce das emendas da Alternativa Galega de Esquerda son os dereitos das persoas. Nas emendas a totalidade denunciábamos a falla de humanidade que vostedes voltan a repetir nestes orzamentos, porque un ano máis recorta todas, absolutamente todas, o dixemos tamén na primeira Comisión de Facenda, todas as partidas adicadas á loita contra as drogodependencias. Cero partidas para comités antisida e recortes tamén para todos os colectivos que traballan, dende a diversidade funcional, ata diversidade cognitiva, autismo, saúde mental e enfermidades crónicas. É dicir, en resumo, unha vez máis, outro ano máis, vostedes voltan a recortar os que máis problemas teñen. É a humanidade do sistema reflexada pois, nas contas orzamentarias, o estado mínimo que nos deixa, pois, pola contra, caridade en troques de servizos sociais e de dereitos sociais. Todo isto foi emendado por AGE nas emendas a totalidade, polo que nas emendas parciais optamos por reflexar outros aspectos. Son, por exemplo, a partida de farmacia. Todos os anos voltamos a debatir sobre este tema. Xa expliquei que se resume pois nesa saída de máis de 400 medicamentos desa carteira e que nos optamos por aumentar esta partida para voltar a refinanciar eses medicamentos. Outra estafa máis, porque baixo o paraguas de que teñen pouca eficiencia ou que, bueno, teñen unha necesidade terapéutica cuestionable, se permitiu que saísen e a posteriori subir os seus prezos, como xa debatimos outro día na comisión, ata un 200% en moitos casos. E por último, apostas específicas de Alternativa Galega de Esquerda que loitan contra esa perda, ese recorte nos programas de prevención e promoción da saúde e en investigación, completando as emendas a totalidade para os programas de prevención. Incluímos unha emenda que levamos xa en anos anteriores, un plan de prevención e promoción da saúde para o colectivo LGTBI. Aprobamos o pasado período de sesións unha lei e todavía a estas alturas é papel mollado. Un plan piloto, ademais, en enfermaría escolar, xa o presentamos na comisión, pero parece que o Partido Popular non quiso pronunciarse sobre que lle parecía e que motivos tiñan para poder rexeitar esta emenda. A expliquei, existe a necesidade de avanzar na promoción da saúde a nivel escolar e atención de nenos e nenas con enfermidades crónicas en colaboración coa atención primaria. Debatiremoslo no vindeiro período de sesións. E innovación, desenrolo e investigación. Presentamos emendas non só para suplir os recortes en persoal investigador, senón para suplir os recortes na actividade do Comité de Ensaios e Investigación Clínica. Vostedes non lles gusta que se investigue e que se faga desenrolo dende o público. Pero ademais presentamos dúas emendas importantes. Unha, para a creación dun laboratorio farmacéutico público que fomente a investigación e, polo tanto, que traballe contra a dependencia das patentes e, polo tanto, contra ese monopolio farmacéutico, grande espoliador dos orzamentos públicos, así mesmo para a producción de xenéricos que debería comezar a darse pues, de maneira normal, igual que se producen nas farmacias dos centros hospitalarios. E por outra banda, emenda para a creación dun programa de I+D+I sanitario público. Xa lles dixen que son os seus amigos, os grandes empresarios, as grandes empresas, as que se lucran, as que se están a levar toda a innovación sanitaria, que viven a costa do orzamento público. Historia clínica, tarxeta sanitaria, teleasistencia, etcétera, etcétera. Porque este goberno, como a central, renunciou á innovación e investigación propia e, polo tanto, dependemos de empresas e isto, obviamente, o que fai é empobrecernos. Indra, Telefónica, General Electric, Mitsubishi, Varian, un montón, tecnolóxicas e farmacéuticas aliadas dos gobernos neoliberais, tamén do seu, para facerse co orzamento sanitario. Ese clube, Gertecho, onde vostedes se xuntan,
cos que viven da nosa sanidade pública, políticas que corroboraron con ese apoio o futurible Tratado de Libre Comercio cos Estados Unidos. E resumindo as emendas que sabemos que non van a aceptar porque vostedes van polo camiño oposto da destrución da sanidade pública, e estas emendas van contra o hospitalocentrismo, contra a privatización, contra a destrucción de empregos na sanidade e contra a especulación das multinacionais cos nosos dereitos e servizos públicos. Polo tanto, sabemos que non as van, entendemos que non as van aceptar e as mantemos, e non sabemos cal é a postura da conselleira que estáos aquí, pero sí que me gustaría que hoxe polo menos se pronunciaran sobre estes plans que presentamos dende Alternativa Galega de Esquerda.